Ola, que tal, señoras e señores? Moi boas noites, benvidos unha semana máis ás Pontes. Hoxe arrincamos nesta xornada de luns, como sempre, botándolle unha ollada á información municipal. E comezamos en clave de obras, porque o Concello das Pontes vai destinar algo máis de 100.000 euros para pechar, neste caso, a cuberta de Bermui. A Xunta Local do Concello das Pontes vende a aprobar a licitación por 102.849 euros do proxecto de cerramento e urbanización da pista pública para actividades deportivas e socioculturais ubicada en Bermui. Os traballos, que terán unha duración de 5 meses, suporán a urbanización da zona cuberta e a colocación dun peche para que esta pista poida empregarse en calquera momento do ano, sen ter que depender das condicións climatolóxicas. A construción actual, de 26 metros de longo, está completamente aberta no seu perímetro e da man desta inversión dotarase dun peche con paneis prefabricados, ademais dun sistema de iluminación. As características do proxecto pódense consultar no apartado de contratacións da web municipal aspontes.org. Seguimos a falar de obras neste caso, deixamos unhas que se veñen de licitar para falar de outras que xa están en marcha, porque continúan e a moi bo ritmo os traballos dunha nova fase na Avenida da Habana. O obxectivo non só mellorar a pavimentación e as beirarrúas, senón tamén a rede de iluminación e de sumidoiros. Os traballos de reposición de servizos e mobiliario da Avenida da Habana seguen a avanzar a moi bo ritmo. Segundo informaron dende o propio Concello, as labores que se están a realizar no tramo que vai do número 99 ata o cruce coa Rocabanas seguen a planificación prevista e, de feito, nas últimas horas, o propio alcalde Valentín González Formoso visitaba a zona na compañía do edil de Obras Roberto Rivera. O proxecto do que se está a facer cargo a empresa Cholo SL conta cun orzamento de 166.538 euros financiados con fondos da Deputación da Coruña e permitirá reforzar a seguridade viaria dos peóns mediante a renovación integral das beirarrúas e a sustitución das instalacións de saneamento e iluminación. De feito, xa se instalou unha rede separativa de pluviais mediante canalizacións de PVC de alta rixidez e tamén novos sumidoiros, arquetas e elementos de recollida nas dúas marxes da rúa. A nova iluminación pública vai contar neste caso con tecnoloxía LED máis eficiente enerxéticamente grazas a novos báculos de 7 metros con luminarias de estrada e de paseo. Con respecto ás beirarrúas, estas van quedar ao mesmo nivel que a calzada para mellorar a accesibilidade e a mobilidade peonil, e ademais a obra completarase con papeleiras, bancos e xardineiras de madeira tratada e coa sanalización pertinente. E hoxe tamén arrincaba unha nova edición dos campamentos urbanos de Semana Santa. A Consellería de Benestar Social volvía novamente a reeditar esta actividade imprescindible para conciliar vida laboral e familiar nestas datas, en a que van participar ata o vindeiro luns 27 pequenos e pequenas. Malia que o pasado venres arrincaban as vacacións de Semana Santa, o rebulir de nenos e nenas nas instalacións do Colexio da Madalena non para nestes días, porque hoxe mesmo tamén daba comezo unha nova edición dos campamentos urbanos de Semana Santa. 27 crianzas con idades que van dos 4 aos 12 anos van participar dende hoxe ata o luns que ven en 4 xornadas ateigadas de actividades e que son todo un respiro para as súas familias, xa que novamente os campamentos urbanos son ese recurso perfecto para que aqueles pais e nais que aínda non están de descanso conten cunha alternativa que lles axude a conciliar obrigas familiares e laborais nestas datas. Novamente, a Consellería de Benestar Social, xunto co Centro de Información á Muller, lideran unha actividade imprescindible en épocas de vacacións dos máis novos e que non só serve para conciliar, senón tamén para ofrecerlle aos pequenos e pequenas interesantes actividades que van dende o deporte ata a formación en valores, obradoiros para fomentar a súa creatividade e, por suposto, outro tipo de apostas lúdicas nas que a lectura, a música ou o baile van da man. Hoxe mesmo tiñamos a primeira das 4 xornadas que este ano inclúen estes campamentos e que se despedirán o luns de Pascua, cando menos ata o verán, xa que ante a gran acollida un ano máis desta actividade, o Departamento de Benestar Social reeditará en xuño, xullo, agosto e setembro a edición de verán. E imosles agora a propoñer un plan do máis apetecible para o vindeiro 10 de abril, porque a Escola Municipal de Baile Moderno Danza Clásica vai se desplazar a Coruña, ao Teatro Colón, para novamente dar vida ao seu espectáculo Jotam, a cidade do Joker. Como dicíamos, é o vindeiro día 10, e por suposto, dentro do Departamento de Cultura poden obter as localidades que son gratuitas. Asemade, o Concello vai poñer a dispor da veciñanza un servizo de transporte. A Consellería de Cultura vai fretar un autocar gratuito para que os veciños e veciñas que así o desexen se desplacen a Coruña o vindeiro 10 de abril e participen nunha nova función do espectáculo Jotam, da Escola Municipal de Baile Moderno Danza Clásica. Así haberá un total de 45 prazas dispoñibles para desplazarse ata a cidade herculina e que tamén inclúen a correspondente entrada.
Tanto mañá como ao mércores será posible anotarse mediante o Departamento Municipal de Cultura telefonando 667 129 325 entre as 10 e 1 da tarde. Asinaránse as prazas por orde de inscripción neste caso. En canto á saída do transporte farase ás 7 menos cuarto da estación de autobuses e o regreso está programado para as 10 da noite. Asemade, todas aquelas persoas que desexen asistir pola súa conta a este espectáculo xa poden descargar gratuitamente a súa entrada na propia web do Teatro Colón. Seguimos en clave cultural, iso si toca agora falar de literatura, porque na Biblioteca Municipal Ribera Ruco imos ter moitísimas actividades ao longo dos vindeiros días. De feito, xa temos en axenda dúas novas presentacións literarias. As Pontes é terra de creadores de todo tipo, artistas que dominan eidos como a pintura, a música e, por suposto, a literatura. Proba disto son as diferentes presentacións de novelas, poemarios ou contos que estiveron a protagonizar as últimas semanas, con nomes como Cristina Arias, Xosé Manuel Felpeto, Roberto Ormida, Benigno Durán, Zaida Picos ou Paula Fornos. A todos eles e elas súmanse novos nomes e tamén os autores que xa saben o que dar a coñecer un manuscrito propio e que en breve publicarán novos traballos. Neste segundo grupo temos a Anxo Vidal e Xosé María Ferro Formoso. O primeiro xa presentou o pasado ano La voz que no dieron callado, unha historia que agora ten continuación e que se vai dar a coñecer o día 17 do mes que ven nun evento que se vai organizar dende a Biblioteca Ribera Rouco dende as 7 do serán e con entrada libre. Nesta convocatoria, Vidal dará a coñecer donde empieza el origen, a segunda parte desa primeira publicación e que retoma a historia de Alex. Pola súa parte, Xosé María Ferro volve a apostar por La Fontaine e Piñeiro, os protagonistas da súa ópera prima Terror Mortis, aínda que agora terán que desentrañar un misterio coas fragas do home como escenario. Oblea, que é o título desta segunda novela, presentarase tamén a principios de abril, o día 12 concretamente, ás 12 do mediodía, pero na capela, no mosteiro de San Xoán de Cabeiro. E rematamos cunha muller que o día 10 de abril vai dar a coñecer nas Pontes o seu libro Non me rompí del todo, unha historia persoal de María Timiraos de superación e que sae á venda algo máis dun mes e no que a pontesa recolle parte da súa experiencia vital que poderemos coñecer nun evento que vai ter a Biblioteca Municipal como escenario dende as 8 do serán. Hoxe tamén temos que falar da nova iniciativa que van impulsar dende a Plataforma en Defensa do Patrimonio Industrial das Pontes, porque quere transformarse en asociación e mañá mesmo van desenvolver un encontro dende as 5 da tarde para dar conta non só dos seus novos estatutos, senón tamén da integración da súa xunta directiva. A Plataforma en Defensa do Patrimonio Industrial das Pontes vai celebrar mañá un acto público aberto e no que o obxectivo é transformar esta entidade nunha asociación formal. De feito, durante a xuntanza tamén se van presentar os estatutos que rexerán a futura entidade, ademais das candidaturas á nova xunta directiva. A convocatoria arrancará ás 5 da tarde na Asociación de Veciños da Madalena e na mesma poderá participar todo aquel veciño ou veciña interesado, segundo apuntan dende o colectivo, en recuperar o espírito inicial desta iniciativa que nacía hai 2 anos. A Semana Santa tamén se vive con fervor dende as Pontes e onte mesmo a Unidade Pastoral de Santa María das Pontes iniciaba ese calendario de celebracións destas datas. Foi da man dun Domingo de Ramos do máis multitudinario que arrancaba na Capela do Carme con remate neste caso na igrexa parroquial. Centos de veciños e veciñas de todas as cidades deronse onte cita a media mañá na Praza da Capela do Carme para participar no tradicional acto de inicio da Semana Santa, a bendición dos ramos. Moitos foron os que cun ramo de loureiro, unha palma ou un ramo de olivo asistiron a unha das máis tradicionais convocatorias deste período de celebración cristiá. A Praza da Capela do Carme serviu de escenario para a celebración do Domingo de Ramos na Paixón do Señor, oficiada polo sacerdote da Unidade Pastoral de Santa María das Pontes, Juan Pablo Alonso. Recibís la bendición con el Padre Bill y también Padre Bill Bauman de Estados Unidos, California, y conmigo también. Tras a bendición dos ramos, tocaba emprender procesión ata a igrexa parroquial, neste caso coa imaxe de Xesús a lomos dunha mula. Xa ali tiña lugar a tradicional misa dominical, do máis concorrida, e que non se quixeron perder fideis de todas as cidades. Asemade, tamén se celebrou unha segunda bendición para os que non se chegaron ata a Praza do Carme e premiábanse as mellores palmas e ramos da xornada.
Ademais de na parroquia de Santa María das Pontes, tamén houve celebracións do Domingo de Ramos no Aparral, en Muras, Roupar ou Seixas, e incluso onte pola tarde, integrantes do equipo pastoral das Pontes tamén se achegaban ata a residencia da Madalena para acompañar a usuarios e persoal nesta xornada e realizar un pequeno acto litúrxico no que tamén se realizaban a bendición dos sacios de Loureiro que levaban os presentes. A axenda litúrxica destes días retomábase esta tarde con misa na Capela do Carme e xa mañá ás 7 na igrexa parroquial vai ter lugar o sacramento da penitencia. O grosso da actividade litúrxica arrincará o xoves coa celebración da Cea do Señor, o lavatoiro de pés e a hora santa dende as 7 na igrexa parroquial. Para o venres ás 6 no mesmo emprazamento teremos a celebración da Paixón, o acto de desencravo e a procesión do Santo Enterro. E dende as 10 a procesión da Soidade. O sábado ás 10 está previsto que teña lugar a Santa Vixilia Pascual e o domingo da Resurrección teremos ás 12 misa e encontro con Xesús resucitado. Xa o nos de Pascua, a misa terá lugar ás 5 da tarde, pero neste caso na Capela de Pena de Francia. Máis cousas porque dende Puntadas con Agarimo xa están preparando unha nova actividade. A amarse as súas quedadas mensuais tamén teñen previsto en maio asistir á segunda edición do Ovillo Fest, unha xuntanza laneira que ten Monforte de Lemos como escenario. O colectivo Puntadas con Agarimo vai organizar unha saída o vindeiro mes de maio para visitar o Ovillo Fest, unha cita que por segundo ano consecutivo vai ter Monforte de Lemos como escenario os días 9 e 10 de maio e que vai máis aló dunha feira de las, xa que o seu obxectivo é poñer en valor o traballo artesán da calceta ou o punto, aínda que este ano pretenden poñer no foco a labor dos tinxidores. Trátase dunha feira gratuita que vai ter a Praza de Abastos de Monforte como escenario e ata que o día 9 de maio se vai desplazar un grupo de integrantes de Puntadas con Agarimo, o que se vai poder sumar calquer veciño ou veciña que así o desexe. Ademais da visita a esta feira e os diferentes postos e obradoiros que ali se van impartir, a viaxe tamén vai incluir o xantar da xornada. Para participar, abonda con anotarse previamente nos teléfonos 658 96 1505 ou ben no 660 66 61 86 e aboar o prezo correspondente, que é de 40 euros para os asociados de Puntadas e 45 para as non socias. Con respecto á saída da expedición, o punto de encontro será o pabillón municipal da Fraga. De ali sairá un autocar ás 10 da mañá o día 9 e a volta está programada para as 6:30 da tarde. Entramos xa en terreo deportivo e dende o Clube de Vela Fluvial das Pontes queren estes días aproveitar nestas xornadas de descanso para chegar o seu deporte aos máis novos da casa. De feito, mañá van desenvolver unha xornada de bautismo de vela en horario de mañá e de tarde no Lago das Pontes e onde aínda é posible anotarse. Aproveitando estes días de descanso e tamén que esta semana o Lago das Pontes vai acoller o Campeonato de España de Vela en categoría Borien, o Clube de Vela Fluvial das Pontes vai poñer en marcha unha interesante actividade para achegar esta disciplina aos máis novos. Mañá mesmo, tanto en xornada de mañá como de tarde, o lago vai acoller sesións de bautismo de navegación a vela, en as que os participantes poderán subirse a un barco e aprender algunhas técnicas básicas de navegación con vela lixeira e de patronaxe. A actividade, que será de balde, está dirixida a nenos e nenas de entre 7 e 10 anos e vaise desenvolver durante a mañá, entre as 11 e as 2 e pola tarde cunha segunda sesión de 4 a 7. O obxectivo é que as novas xeracións entren en contacto con este deporte e se cadra comecen incluso a tomar clases para competir nun futuro. O Clube de Vela vai facilitar todo o material necesario para esta práctica e os asistentes tan só deberán levar roupa cómoda ou de secado rápido, un chubasqueiro por se chove e nos pés, escarpíns, chanclas pechadas polo talón ou zapatillas deportivas. Para anotarse, abonda con cubrir o formulario que podemos atopar na web do propio Clube de Vela Fluvial. E se o que precisan é máis información, abonda con telefonar ao 649 461 684 ou ben enviar un correo electrónico ao enderezo clubdevelafluvialaspontes@gmail.com. Non abandonamos o lago, iso si, cambiamos o Clube de Vela Fluvial polo Náutico Folixa porque dúas das súas padexeiras veñen de ser convocadas coa Selección Nacional de Barco Dragón. As padexeiras do Náutico Folixa Elena Corrales e Tania Casal veñen de ser convocadas coa Selección Española de Barco Dragón para participar no Campeonato de Europa de Nacións que o vindeiro verán vai ter lugar en Alemaña. Elena Corrales competirá na categoría senior, mentres que Tania Casal formará parte do equipo BCS de supervivintes de cancro de mama nunha cita que se vai disputar en Múnich entre os días 8 e 12 de xuño.
A marxe dos deportes acuáticos, tamén hoxe temos que repasar os resultados da fin de semana do Clube Deportivo As Pontes. Comezamos con esa derrota do primeiro equipo ante o Perlío e que o ten moi complicado para manter a categoría. O CD As Pontes sumou ante nova derrota, neste caso por 1-3 ante o Perlío, así que como peche cancelas do seu grupo co tan só 17 puntos en 28 partidos. Aínda que a salvación matemática é aínda posible, falla de 7 xornadas para pechar liga regular, os de Joaquín Breijo dependen do fallo de todos os equipos que teñen por riba, o que vai facer moi complicado manter a categoría. Tampouco tiveron sorte as rapaces esta fin de semana, aínda que xogaron un serio partido ante o líder e xa campeón matemático, o Dorneda. As Pontesas caían por 1-2 nun igualadísimo partido onde o tanto das locais foi cousa de Nerea Pita. Derrota que non implica cambio na clasificación, xa que seguen como terceiras de grupo e suman 43 puntos. En veteráns, triunfo para os de Mieres por 2-3 na casa do Sin Querer, gracias aos tantos de Fermín Arnoso, Rubén Pardo e Adrián Martínez, e que deixan así atrás o máis sabor de boca da pasada xornada. Suman 3 novos puntos, xa son 28 e unha meritoria novena praza. Tamén tivemos victoria en categoría xuvenil, neste caso do SA porque os B están de descanso, por 2-1 ante o Val, e quedan segundos de grupo con 24 puntos a 4 do líder, o Narón Freixo. En cadetes, os A xogaban esta tarde ante o Ánimas e os B descansan. E xa en infantil, victoria do As Pontes masculino por 4-0 ante o Portuarios, o que lles permite manter o liderato con 25 puntos. Precisamente a 2 dos ferroláns. Na mentras as rapazas arrincaron con derrota a segunda fase do campeonato e caían por 8-4 na casa do Villalonga. En Alevíns, os A impuñanse por 1-4 no campo do Ánimas e manteñen a terceira praza do grupo con 20 puntos e tamén sumaban os B, tras gañar a Estrella por 5-2, manténdose así cuartos con 18 puntos. Tamén esta fin de semana ganaba o equipo Benxamín A cun 5-2 ante o Eume Deportivo B e manteñen a quinta posición con 13 puntos e os B facían o propio, impoñéndose o Cedeira por 7-3 e son cuartos con 18 puntos. En Prebenxamíns, os A gañaron ao Narón Freixo por 2-0 e manteñen o primeiro posto do seu grupo con pleno de victorias e 30 puntos e os B, pola contra, perdían na Casa do Cariño por 2-0 e seguen co seu casilleiro a 0. Pois así rematamos. Nos volvemos mañá dende as 9:30 da noite aquí en As Pontes hoxe. Iso sí, lembren que a información continúa en Radio Eume dende a 1:30 da tarde e tamén nas redes sociais e na web do Concello das Pontes, aspontes.org. Graciñas por acompañarnos e dica mañá.